Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Carreira. Onde vas con tanta presa, tartaruga? Pois a verdade é que non vou a ningures. Sempre ando así de rápido. Xa, érache boa. Que foi? Como ti és tan lento, xa pensas que os outros non podemos ir por aí a fume de carozo? Perdoa, eu vou devagar porque non teño presa. Pero se quixese iría rápido como o vento. Xa, claro, quen me dera ver iso algún día. Non marches a correr, que ti e máis eu aínda non rematamos. Temos que decidir quen é o máis rápido. Iso non ten sentido ningún. É evidente que son eu máis rápida. Un caracol nunca venceu a unha tartaruga. Ola, amigos. De que estabades falando? A farruca da tartaruga que pensa que é máis rápida que a min. Eu non é por meter máis perro, pero penso que as tartarugas son máis rápidas que os caracois. Iso é certo, pero a cousa é que eu son un caracol moi rápido. Por que non deixas de gabarte e o demostras? Como queiras, mira o rápido que me movo. Ala, pois sí que pareces rápido. Iso non é nada, mira para min. Pois ti tamén és rapidísima. Xa, pero eu aínda podo ir máis rápido. Sabedes o que vos propoño? Por que non botades unha carreira e así sabese quen é o máis rápido? Por min estupendo. Oxe, non vai ser o teu día de sorte. Vas a aprender o que é perder, miña querida dona tartaruga. Queridos amigos, as normas son sinxelas. Tedes que dar unha volta á caixa de area e quen chegue de primeiro á meta gaña o campeonato. Preparados? Eu estou preparado. Eu estou preparada, pero antes teño que facer unha cousa. E que cousa? Teño que ir ao cuarto de baño. E tes que ir agora? Aí teño. É igual, non pasa nada. Xusto detrás desa pedra tes un. Veño agora mesmo. Que lle pasa á tartaruga? Por que marcha xusto antes da carreira? Para min que se quere retirar. Dubido que se retire. Será que se foi preparar mentalmente? Poida que teña medo e non queira competir co caracol. Calquera ve que ten medo. Pois ala, todo o mundo aos seus postos. Preparados? Nas marcas? Xa! ¡Ánimo, amigos, que gañe o mellor! Veña, aí estades. ¡Máis rápido! Que podedes ir máis rápido! Estarás preparada para perder. Perdoa, és tío que vai perder. Non penso tal cousa. Crin que a carreira ia ser máis trepidante. Tes que comprender que son os animais máis lentos do mundo. Xa, pero pensei que ia haber máis rivalidade, máis tensión, máis nervios. Claro, como o día que fixemos nosos Xogos Olímpicos. E iso, acórdome ben, gañei eu coa orella. Iso non é certo, Mumu. Gañaches por unha orella de diferenza, que non é o mesmo. Aquela foi unha carreira emocionante. Aínda lles falta moito para rematar. Calculando a velocidade a que van, dividindo pola distancia percorrida e multiplicando despois polo factor vento, quédanlles polo menos 2 horas e media para remataren a carreira. Fenómeno. Imos estragar toda a tarde vendo estes bólidos. A ese paso aínda habemos estar aquí ata mañá. Perdoádeme, pero eu non teño tempo para estas trapalladas. Así que marcho. Agarda, Rita, que te acompaño.
Sí, eu vou indo tamén. Para facer os deberes. Ánimo, amigos! Sei descanse pola metade! Pobriños, xa están sen folgos. Pois eu vou sentar no chan que estou cansa de mirar para eles. A este ritmo ata mañá non rematan a carreira. Agora imos ben a modo. Quédanos máis de media volta. Estou esfameada. Eu non digo que queira parar, pero se che parece rematamos a carreira noutro momento. Entón quen gañou? Pois gañamos os dous. Por min estupendo. Imos rillar algo entón. Convídote á miña casa. Grazas, acepto encantado. Corre, corre, que te pillo!